accedido a finalísima desta Final Four de segunda autonómica masculina, donde hai en xogo ni máis ni menos que unha praza para máxima categoría galega, a primeira autonómica. Estou aquí acompañada dos adestradores, dos equipos que se van a enfrentar por ese posto na máxima categoría galega. Temos o Línea 21 Lignus Plus e o Balonmán Loriga que xoga na casa. E bueno, vamos comezar por preguntar ao adestrador dos rapaces da Coruña como chegan á final os teus xogadores. Bueno, ben, despois do partido de onte, no cal colleron boas sensacións, eu creo que todo o mundo disfrutou de minutos, todo o mundo tuvo a oportunidade de participar, e creo que eso de ellos un pouco de alas para estar ben de cara a esta final. E por parte dos anfitrións, como estamos de cara a esta final? Están moi motivados e moi animados, están cansados tamén, por conto o ritmo que lle puxamos o partido foi moi alto, fixamos menos cambios que eles onte, descansaron 2 horas máis, pero espero que os folgos da nosa afición nos animen nos peores momentos. Pois moitísimas sorte aos dous, que gaño maior e que astenda o mellor a máxima categoría galega. E xa se van a retirar os equipos para a zona de presentación. Xa toca comezar o encontro. Vamos coller un pouquiño de aire porque dende logo que o que nos espera é un partidazo en mayúsculas.
boa tarde, benvidos, benvidas ao Municipal de Lalín, a esta apaixoante final da Final Four da segunda autonómica masculina. Enfróntanse os conxuntos do balonmán Línea 21 Lignus Plus fronte ao conxunto local do Proquideza Balonmán Lalín. Fortes aplausos para os dous conxuntos, Balonmán Línea 21 e o equipo do Proquideza Balonmán Lalín. No Municipal de Lalín, dúas aficións entregadas, vai a triunfar o balonmán galego hoxe neste pabillón municipal de deportes de Lalín. Actúa como local o conxunto do balonmán Línea 21 Lignus Plus co dorsal número 1 Martín Rodríguez, co número 6 Toño Fernández, o número 13, Asel Cambón. Co 14, Miguel Mouriño. Co número 15, Andrés Urbieta. Co 17, nas súas costas, Alejandro Ayer. Co 20, Gabriel Vidal. Co 23, Alex Puñal. O 25 é Juan González. O 30, Mateo Díaz. Co 31, Mateo Martín. Co 32, Manuel Zas. O 33, Diego Lema. Co 34, Dacio Oviaño. O 54, Pedro González. Co 69, Eloi Figueira. Co 76, Adrián López. O 70... O balonmán Loriga, co dorsal número 1, Xavier Crespo. O 7 é Checo Dorado. Co 8, Brais Díaz. Co 10, Nico López. Co 11, Cristian Expósito. Co 12, Isaac Couso. Co 14, Daniel Currá. O 16, Iván Fernández. Co 17, Fabián García. O 18 é Diego Gil. Co 21, Jeffrey Pinales. Co 33, Jonathan Fernández. Co 35, Álvaro Mouriño. Co 41, Miguel Novo. O 45 é Adrián Ferralás. Co 50, Breixo Pereira. Co 55, David Rodríguez. E co 67, Pacheco. O adestrador
Lorenzo Fernández, oficial Brais Pardo. Dirixen este encontro os colexiados Abel Juncar López e Ángel Mateos. Na mesa de anotación, Bárbara Iglesias e José Rodríguez. O delegado federativo é Aurelio Barreiro. Poñémonos en pé para escoitar o himno de Galicia. Esa imaxe preciosa dos dous conxuntos escoitando o himno de Galicia con un municipal de Lalín abarrotado. Preciosa imaxe. E bueno, teño para acompañarme aquí nesta final donde hai tanto en xogo a Iago González. Boa tarde, Iago. Hola, boa tarde, María, que tal estás? Bueno, estamos nerviosos porque hai moito en xogo, respírase ambientazo no municipal de Lalín. Ti que de seguro xogastes moitos partidos aquí neste pabillón, tense que emocionar velo tan abarrotado, non? Sí, a verdade é que incluso sen xogar estamos aquí como meros espectadores, pero pónsenos a carne de galiña vendo como está o municipal. Bueno, pois xa temos os equipos preparados. Poñemos vos en previa línea 21 Balonmán Loriga. Aquí, cando xogaron no municipal de Lalín, empate para os dous equipos. Na Coruña, o línea 21 superou as do Loriga por 3 tantos. O que nos agarda, partidazo, xa o di todo. Sí, seguro que sí. Ademais, vendo as semifinais de onte, foron dous equipos que foron moi superiores aos seus rivais e creo que hoxe nos van a deleitar con unha magnífica tarde de balonmán. Pois temos moitísimos xogos adestradores que xa poñen ao seu sete inicial na pista. A grada que xa apreta dentro do minuto 1 e que o ascenso á máxima categoría galega. Ti, Iago, como xogador xa con experiencia, como se plantexan este tipo de partidos donde o que pasa aquí é o que vai determinar a tempada que ven? A verdade é que eu creo que os dous equipos teñen que estar orgullosos da tempada que realizaron. Chegar a este partido, pois solamente chegan dous. Nas condicións nas que chegan, creo que é o momento óptimo para os dous, vendo
como se manexaron no partido de onte. Aquí a técnica e a táctica deixa de existir, empezan a funcionar os sentimentos. Pois o colexiado que pita que ponxa o partido en marcha, xesto de deportividade entre rivais. Nico López xa que está aí a dirección do Balonmán Loriga. Vamos ver que nos depara este primeiro ataque. E si cabe destacar que Loriga é a segunda final que xoga. A tempada pasada estiveron tamén na Guardia buscando o ascenso e o Liña 21 chegou como un cohete esta tempada ata aquí. Pois golpe franco que pon Álvaro xa en xogo. Isaac o balón, pérdida, tentativa para o Liña 21. Nervos nos comezos sempre, Iago. Sí, bueno, é o normal, pero bueno, xa empezamos a ver que o Liña 21 sigue ca súa defensa rocosa férrea, moito contacto, moito golpe, e despois a xogar. Pois xa está Pedro unha vez máis aos mandos do Liña 21, xoga con Toño, e creo que vai chegar a primeira exclusión do encontro para Pacheco. Pois tal cual, a verdade é que saiu un pouco a destempo, chegou un pelín tarde, bueno, fixo unha acción de 2 minutos moi clara. Pois o Liña 21 que se vai estrear neste primeiro minuto de encontro cunha exclusión e inferioridade. Vamos ver que plantexa o Liña con Mateo. Chicharrazo de Mateo, un xogador de altísima envergadura que lles vai costar frear o Loriga se non dá un paso adiante. Sí, ten moito lanzamento exterior, nesta acción de superioridade conseguiu fundir a defensa do Loriga. Pois vemos agora aí a Nico intentando buscar unha acción individual, pero os colexiados determinan que é balón para o Liña. E gol directo dentro da súa área, 2-0. Menú arranque para os rapaces da Coruña. Sí, aproveitou que o Loriga sacou o porteiro do campo para xogar en igualdade, recuperación rápida e bo gol de portería a portería. Tamén é un bon momento para practicar eso de porteiro e xogador. Estamos ainda no minuto 20 de encontro, e se é momento de arriscar, pois por que non probar agora, a ver se despois nun futuro podría se facer ou non. Pois temos penalti moi claro, defensa interior. Vai ser Isaac Couso quen se poña na liña de 7 metros. Rapación que fixo un partidazo, sendo o máximo goleador da súa semifinal. Pois parece que magnífica parada, a verdade que sí. Foi o mal do comentarista. Pois aí temos a Diego Lema, que se o Liña 21 salió enchufado, Diego Lema confírmanolo, todos os postos enchufados. Chega o balón a Juan González e agora sí, Ibe Fernández aí detendo o balón. Sí, vendo o largo da tempada, creo que as porterías van a ter moito que dicir no partido de hoxe. Pois precipitabas aí Isaac co seu pase, tentaba conectar con Álvaro, non puido ser. Hai que guardar a calma, que ainda está comenzando o encontro. Teñen que empezar a xestionar eses nervios. Ao final xogar de local ten moitas cousas positivas, pero tamén negativas, como son os nervios e a presión nestas situacións. Xa o dicen os xogadores antes de comenzar o partido, que menos erros cometa vai ser quen se leve o encontro. Sí, dende logo, a igualdade vemos que é máxima. Pois xa pon o balón en xogo o Liña 21 con Pedro, picanlle golpe franco. Xa temos igualdade no 40-20. Pedro que conecta con Toño, intenta facer un ataque individual. Os colexiados pitan golpe franco coa man de pasivo levantada. Pois Mateo que segue o seu. Outro tanto que sobre o marcador de Loriga e trase persoal. Sí, bueno, a ver, se o Loriga comeza a carburar, que parece que os nervios están pasando unha mala pasada neste arranque de partido,
teñen que estrear o seu tanteador e a partir de aí non haberá mellor problema, creo eu. Pois iba aí Fabián con todo, pero boísima defensa de Toño, conecta con Isaac, intentaba aí buscar a Miguel Novo, boísima falta de Mateo Díaz, que está enchufadísimo. Si vemos unha superioridade física bastante notable por parte do Liña 21. E agora chega o tanto de Fabián, que sube o electrónico de Loriga, pero rapidísima réplica de Juan González. Este extremo ten moitísima calidade de lanzamento. Onte pidemos ver moitos lanzamentos con moitos recursos tanto de calidade como de lanzamentos fortes frouxos. Tivo varias seccións de calidade. E ademais, bueno, vemos aí 7 metros que consegue Miguel Novo. A pesar da superioridade física do Liña 21, creo que esta é unha das situacións que máis ten que explotar o Balonmán Loriga co xogo sobre pivote, xa que teñen un dos mellores pivotes da categoría como é Miguel Novo. Pois vemos aí un xogador marcado no 40/20. Esperemos que non sexa nada. Entrou a asistencia do Balonmán Loriga ao seu adestrador e vamos ver se quen de porse de pé para continuar. Aí a repetición onde Miguel Novo conseguía por 7 metros. E agora sí, Isaac, que se levanta, vai ter que sair 3 ataques, a normativa é clara. Sí, a ver como solventa Lolo esta baixa durante estes 3 ataques. Sí, creo que non se deron conta da situación. Sí, estánlle explicando aos colexiados. E bueno, vamos ver. Pois vai sacar a Adrián. Adrián Ferraz a pista. E agora sí, Cristian Espósito, que antes deleitamos con 7 metros de todas as cores. Vamos a apuntar aí un tanto ao seu casilleiro persoal. Infalible Cristian Espósito desde penalti. A verdade é que coincidín con poucos pivotes con tanta efectividade desde os 7 metros como é Cristian. Espectacular, de feito, con 7 metros que marcou onte, quedou como segundo máximo goleador do encontro. Eso xa di moito porque non errou ningún. E ahora recupera o Loriga, vai por Ibi, o balón en xogo con Adrián Ferradas, que conecta con Nico. Que ben movido o balón, que ben movido, que ben finalizado por Fabián García. Estupenda acción de contraataque co apretado lateral, moi ben cortado o pivote para gañar a situación por fora para o lateral dereito Fabián. Un xogador que onte tamén aupou moitísimo o seu equipo, tanto el como Isaac foron determinantes na vitoria do Loriga. Pois xa move o balón a Liña 21 con Pedro os mandos. Xoga con Mateo e con Andrés Urbieta. Andrés que intentaba un pase complicado pero bonito a súa vez. Sí, a verdade é que sí. Ten moitos recursos, moita calidade este lateral dereito. Mateo que siga seu, pero Fabián que o detén. Pa axuda de Miguel Novo. Pois xa estaba aí Pedro buscando. Ibi, que ainda que sexa golpe franco, está atentísimo e por aí non entra ningún balón. E volta por en xogo o Balonmán Liña 21 con pasivo. Moi ben a defensa do Loriga, que parece que se axustou. Recuperación do balón. Pois xa xoga Adrián con Álvaro, pero estuvo aí moi atento Juan González para frear esa primeira oleada. Le van ter que pausar un poquinho o ataque o Loriga. Sí, porque, bueno, vemos que a Liña 21 lle gusta moito correr e as transicións, e o Loriga busca un xogo máis pausado, máis tranquilo, máis elaborado. Pois ataca Adrián, que conecta con Álvaro, e adentro, gol para Álvaro. Moi ben superado Adrián no 1 para 1, deixando o seu extremo solo Álvaro. Moi bo gol, atención que hai exclusión para o número 15, Andrés,
Xogará o Loriga en superioridade os próximos 2 minutos. Pois vamos a ver que propón o línea 21 cun xogador menos. Non va a usar a mesma táctica do Loriga que apostou por ese cambio. Porteiro, xogador. Vemos que o Loriga sobe unha defensa 5-1. Pero sabille ben un pouquiño de fortuna nesta situación, pero conseguiron un bo gol polo medio da defensa do Loriga. Pois gol de Toño Fernández. Encara Nico, estaba aí Mateo Díaz Pamprealo. Nova parada de Diego. De David Rodríguez. Pues parada de Diego. Estamos vendo unha boa actuación por parte de ambas as dúas porterías. Sí, están respondendo moi ben os porteiros como agardábamos durante estes primeiros 10 minutos. Vemos que o Loriga sobe unha defensa mixta sobre Toño aquí no lateral dereito, Alvarito sobre Toño. Pois Mateo, que sea o seu terceiro tanto. Pois aí vemos a Mateo de novo, que dos 6 goles, pois 3 que leva el, nada mal para empezar o partido. Sí, está sendo o xogador máis destacado por parte do línea 21. Onte empezou collendo protagonismo casi o remate da segunda metade. Hoxe foi unha aposta clara do seu entrenador Abel Valcárcel. Sí, ao final este tipo de torneos a moi pouco tempo o que tens que fixarte nos momentos dos xogadores. E cando ves que un xogador está enchufado, confiar nel. Pois outro que está enchupadísimo xa desde onte, Fabián García. 3 tantos, máximo artilleiro do Loriga, igual que Mateo por parte do línea 21. Aí segue a inferioridade para o línea 21, que apostan por poñer a Toño Fernández no lateral dereito, suplindo a Andrés Urbieta. Si vemos que Álvaro sigue coa mixta, recuperación e gol. Pois gol de Pedro. Pedro, outro que na dirección de xogo nos está a deixar moi bo sabor de boca durante esta Final Four. Pois Nico que xa lle das directrices aos seus compañeiros, acompañado de Adrián e Fabián. Adrián que elabora el solo esta magnífica acción que remata en gol. Sí, explotando un dos seus puntos fortes, Adrián, que a súa finta no 1 para 1. Pois vemos que vai sentarse uns minutiños Nico López. Xa está Isaac preparado para volver a saltar o campo despois desos 3 ataques. Seguro que se estaba comendo as uñas aí no banquiño esperando para volver a entrar. Pois move o línea 21 Andrés Urbieta, que tamén volve ao campo tras a súa exclusión. E agora Juan González non puido batir a Ibi Fernández. Conexión de irmáns e estupenda resposta de Ibi na portería. Pois aí temos Isaac Couso aos mandos do Loriga. 7-6 para os da Coruña. Vamos a ver que propoñen os anfitrións desta Final Four neste ataque. Estaba aí Fabián García tentando, pero golpe franco. Pois pon en marcha o Loriga de novo o balón. Isaac, que estaba aí forzando uns 7 metros, golpe franco. Do outro lado tamén pedían falta en ataque. Sí, hai disparidade de criterios entre os banquillos. Pois balón pro Loriga. Xa con Miguel Novo o balón en marcha. Que ven o desdoble. Preciosa acción. Desdobre de despiste e Fabián García unha vez máis. Espectacular o partido de Fabián ata o momento. Infalible nos lanzamentos a portería. E además un xogador que tamén suma en defensa, que eso hai que telo tamén moi en conta, porque ten que parar a Mateo Díaz, ni máis ni menos. Complicado. Sí, están bailando as dúas máis feas unha contra outra, a ver que sacamos de aí. Pero bueno, vemos que a intensidade defensiva do Loriga está medrando exponencialmente, a ver en que resulta isto. Pois move Mateo con Pedro. Pedro que busca unha acción individual que remata en golpe franco forzado por Fabián.
como ti decías, levar a Fabián no 1 para 1 é tarefa complicada. Y Andrés Urbieta que encara, conecta con Pedro. Vuelve a ser golpe franco e xa Aquaman de pasivo levantada por parte dos colegiados. Pois parecía que se lle escapaba o balón a Andrés Urbieta, recolleu no Juan González, pero invasión de área e agora precipitouse un poquinho. Robo de balón. Sí, precipitouse Ibi nese pase. Estaba intentando conectar con David Rodríguez. Sí, bueno, son os erros normais destas situacións de nervios, de precipitación, que, bueno, co paso dos minutos seguro que vai cambiando un pouco o sistema de xogo por parte dos dous equipos, que vemos que de momento non se deixan nada no tinteiro. No, estamos vivindo unha final de altura, partidazo están facendo os dous equipos, intensidade, o pabillón municipal de la Liga abarrotado. Non podemos pedir máis, Iago, non podemos pedir máis. Non, a verdade é que non, estamos vivindo un espectáculo entre dous equipos que poderían competir calquera dos dous sen ningún tipo de problema na primeira autonómica. Pois outra vez a mante pasivo levantada pro Balonmán en línea 21, espectacular defensa do Loriga que está poñendo en apuros os rapaces da Coruña e Abel Barcárcel que pide tempo morto, imos escoitalo. La tienes, no sueltes el balón, estás dentro todo el tiempo, es penalti. Cuando estás ahí metido ya estás penalti. De primera estás enfocando a cintar después, ya de primeras para adentro, sin miedo. Ahí, una cosa, chicos, vamos a ver. No nos dejemos llevar por el ambiente y todo ahí. Vale. Estamos cayendo en los unos contra unos, estamos cayendo en esas situaciones y no nos interesa más un poquito de juego colectivo, ¿de acuerdo? Vale, sí, sacamos al pivote en cruce, bueno, ahora estamos en pasivo, ¿de acuerdo? Lo que tenemos el pasivo aquí, ¿de acuerdo? Sí, entonces lo que vamos a buscar aquí es Miguel de este lado, vale, va a venir, Toño, vas a buscar esta situación aquí, va a venir a lanzar y le buscas el fly al lado contrario, ¿de acuerdo? ¿Sí? ¿Entendido? Vale. Seguimos, seguimos. Pois aí tiñamos as verbas da Abel Barcárcel que lles pedía por favor que non cayeran no xogo do 1 para 1. Hai que xogar en equipo, hai que volver á dinámica de onte, que de logo deron, vamos. Sí, está provocando o Balonmán Loriga coas disuasións impares de Álvaro, está provocando que o xogo colectivo sexa moi interrumpido e o Liña 21 está caendo moito nas accións de 1 para 1 continuas, que ao final é o que está buscando Lolo coa súa defensa do Balonmán Loriga. Pois buscaban agora o fly, non puido ser, pero aí estaba Pedro para recoller o balón e poñer ao Liña 21 un tanto por diante. Sorriu a fortuna neste caso ao Liña 21, atopando ali a Pedro na esquina que rematou polo corto. Pois Isaac os mandos do Loriga dándolle directrices a seus compañeiros. Nico que encara e xoga con Adrián. Isaac que crea esta situación individual, pero parada. Nova parada de Diego. Espectacular Fabián de novo na defensa do 1 para 1. Pois calma no ataque do Liña 21, Pedro como director de orquesta, parece que vai facer aí unha conexión con Toño Fernández, estaba lle dando as indicacións. Andrés Urbieta intenta encarar, golpe franco. Moi incisivo no 1 para 1 Andrés. Pero precisamente eso que lles estaba pedindo Abel, non? Que deixaran de buscar a ver si pois outra vez a fortuna que cae na man de Juan González, parecía sí, que se iba fora. Parece que están tendo ese pelín de fortuna durante estes primeiros minutos. E outra vez pasivo. Eu tamén di moito da defensa do Loriga que xa leva 3 ataques seguidos, sí, forzando o pasivo do Liña.
Por suposto que sí, a verdade é que o que falábamos, subiron un pelín de intensidade, estálle costando moitísimo a liña 21, creo que está caendo moito na precipitación, na búsqueda do éxito individual, en vez de buscar xogadas máis elaboradas, máis colectivas. O golazo espectacular de Toño. Pillería, experiencia e magia no brazo de Toño. E Fabián que responde de novo do outro lado. Si, a verdade é que contar nas dúas filas con un xogador como Antonio, coa experiencia que ten de Asobal, División de Honra Prata, Primeira Nacional, sendo máximo goleador durante varios anos, pois neste tipo de partido sempre fai que a balanza caiga un pouco máis para o teu lado. Pois a línea 21 que busca un máis 2 no electrónico, que fai tempo que non o vemos. E o Loriga que sigo a seu con esa defensa fortísima. Pero o balón que chega a Toño, e Toño non perdoa. Seguro de vida Toño na esquina. Xogador que hai que pecharlle moi ben. E ahora escapa o balón a Cristian Expósito, pero recupera Adrián Ferradas. E anota o seu segundo tanto. E agora que a fortuna caeu para o outro lado, con ese rexeite para as mans de Adrián, que despois busca un lanzamento largo ao baixo, con moi bo recurso. Pois 17 minutos e medio desta primeira metade, máxima intensidade no Municipal de Lalín. Xoga Pedro que intenta conectar con Andrés Urbieta. Andrés que está forzando un poquinho os uns para uns. Si, volve a caer no que o seu adestrador lle pedía que non fixese, na búsqueda do individualismo, do un para un. Pero bueno, é un xogador con tanta calidade que sabe que ese é o seu punto forte e non vai a perder a súa seña de identidade. Pois cuarto ataque consecutivo donde Loriga forza o pasivo, recupera a disociación o balón, de Cristian. Miguel Novo para Adrián Ferradas. Paradón de Diego Lema. Auténtico porteirazo que conta o liña 21. Pois elevase a grada dos da Coruña para ovacionar a Diego Lema, que está facendo unha grandísima primeira metade. Move xa o balón, o línea 21. Pedro ocupando o centro e agora con troco e acompañado de Eloi Figueira. Elevábase Miguel Mouriño para intentar batir a Ibi Fernández na portería, non puido ser posible, e o Loriga xa que ataca con rapidez, e Isaac Couso, Diego Lema, guerra lanzamento, Diego Lema. A ver, ti como porteiro os lanzamentos a media altura. Sí, bueno, non se pode decir moito porque despois sempre veñen de volta, pero bueno, a verdade é que tanto o contraataque anterior como esta situación son lanzamentos a media altura. Como sabemos decir os adestradores, lanzamento a media altura erro seguro, entón pois buscaba Toño a portería, non puido ser golpe franco para o línea 21. Si, vemos que o Loriga está a cometer moitos erros na parcela ofensiva, pero está suplindo cun auténtico despliegue defensivo espectacular. Pois agora sí, o rechace cae nas mans de Adrián López, que pon o número 11 no electrónico do línea 21. Moi atento Adrián López para encazar ese rexeite. Moi ben, acción individual que consegue os 2 minutos de Eloi Figueira. E tempo morto de Lolo Fernández. Vamos a escoitar o adestrador do Loriga. Vale, está bien. Necesitamos salir más rápido a la contra. Ya, pero es el primero que pilla. Vale, los extremos que no la pillen. Ahora aquí de este lado está el diestro. Podemos ayudar algo más. Este tío no va a tirar de fuera. No va a tirar de fuera.
Y ahí, en ataque, por favor, abiertos, buscar, ahora somos uno más. Hacemos, pivote en el medio, cruce largo, lateral, lateral, Adri, tienes aquí al bloqueo como hijo puta. No vamos por delante porque fallamos muchos tiros. A nada que las metamos y corramos, nos ponemos adelante. En defensa igual, máxima intensidad. Vamos, vamos, vamos. Pois casi que todas as directrices que lles estaba dando eran en ataque, porque en defensa seguida así con máxima intensidade, Iago. Sí, por suposto, a verdade é que en defensa tivo unha moi boa lectura, dándose conta de que o lateral dereito é diestro, van a buscar moito máis aí as axudas, pero claro, o seu problema, como viñamos comentando, está na parcela ofensiva, que están a amarrar moitos lanzamentos, contra iso os adestradores pouco podemos facer. Pois vai por el xogo o balón Miguel Novo, do balón a Loriga. Tentativa para recortar distancias, 2 arriba, línea 21. Pois Isaac intentaba conectar con Miguel Novo, non foi posible, caeulle o rechace nas mans e golpe franco. Espectacular Pedro González nas axudas, nos desmarques defensivos, a verdade é que está en todas partes. E agora sí, 7 metros, van a ser 2 minutos clarísimos para Pedro González. Antes o falábamos. Sí, a exclusión creo que vai a ser para Adrián, sí. que é o que chega un pelín máis tarde. Confirmamos. Pero bueno, ao final é o que estábamos falando, xogaron moi ben a superioridade, abriron ben os espacios, buscaron polo centro da defensa. Pedro chegou nesta ocasión un pouquiño tarde e Adrián non o deu frenado sen provocarse 2 minutos. Pois a rodilla de Isaac parece que fixo que Pedro abandonara o terreo de xogo do Eido. Cristian Expósito que nos 7 metros, imparable. E aí o temos de novo, increíble o deste rapaz nos 7 metros. Pois entrou ao campo agora por parte da línea 21 Mateo Martín nese lateral esquerdo, xogando con 4 xogadores de campo. Agora Semeu Irmán está na primeira liña, Chavo, non vos preocupedes, golazo de Juan González. Increíble o de Juan de novo, como falábamos, moitísimos recursos, polo corto, polo largo, arriba, abaixo, espectacular. E agora chega o primeiro tanto para Nicolás López. Si, xogando coa doble superioridade, atopando os espacios de xeito máis ou menos sinxelo, o que non se pode permitir o Balonmán Loriga é accións tan claras cunha doble superioridade como se deu na xogada anterior. Pois golazo de novo. Ai, petou coa cabeza na bancada do ese Mateo Martín. Aplaudelle a bancada. Si, deslizou, algunha que outra mala pasada xa nos ten xogado ese bordillo aí. Pois entrou Toño Fernández para darlle un pouco de vidilla ao ataque do línea 21, que remata en golpe franco. Quería 7 metros por defensa interior, pero vai ser que non. Moi ben de novo a defensa do Loriga, pasivo. Eu creo que o Loriga quere bater o récord de provocar ataques pasivos no rival, Si, a verdade é que estáse notando a intensidade que están a poñer dende o minuto 5-6 que cambiaron o chip e provocando situacións de pasivo en todas as accións prácticamente do ataque do línea 21. Pois agora Toño, que se precipitaba nese lanzamento forzado pola situación de pasivo, e tentativa de Loriga para por Taboas no marcador. Pois aí Adrián Ferradas erraba o lanzamento e Diego Lema que pon o balón en xogo xa por línea.
Pois xoga Toño con Andrés Urbieta. Andrés que busca unha acción individual e segunda exclusión. Non, vai ser para Miguel Novo. Pensábamos que iba a ser para Pacheco. Pois inferioridade agora para o Loriga. O balón de Andrés Urbieta que espeta no pau. Vemos aí a Nico López que se doe dun golpe na Fatiana e Ibi que pon o balón en marcha porque non hai que perder o tempo, hai que buscar o empate. Sí, moi ben Iván, saindo a tapar espacios nese lanzamento en penetración e provocando o erro do lateral dereito do liña 21. Pois Isa que conecta con Fabián. Espectacular Fabián, e Diego Lema de novo. Como está Diego Lema, partidazo que está facendo guardameta do liña 21. Non sei as paradas que leva, pero unha auténtica barbaridade. E agora erro de lanzamento de Juan González que se escapa por fora da portería de Ibi Fernández e o liña xa replegado que consegue sacarlle esa falta en ataque. Moi ben provocada a falta en ataque por parte de Toño. E agora sí, Alex Puñal, primeiro tanto para el no encontro. A verdade é que o partido de ida e volta estamos nos adobando con transicións rápidas tanto para un lado como para o outro, de aí que o tanteador sexa elevado a estas alturas de partido. 24 goles en 25 minutos, fala ben da velocidade que lle están imprimindo os dous equipos ao xogo. Pois sí, agora temos na pista a Freixo Pereira que vai asumir nestes minutos a dirección do Loriga. Isaac que imprime un poquinho de intensidade. Vemos que ese centro da defensa do liña 21 é un auténtico muro. Pois conecta con Fabián e Fabián que está facendo un partidazo. Facía tempo que non o mencionábamos, pero sigue estando aí no 40/20. Espectacular Fabián, que ademais leva con todos os minutos xogados, tanto che vale para lateral como para extremo, defensa de dous, de exterior. E agora a réplica de Mateo Martín. Si, un pequeno desaxuste na defensa do Loriga. O cambio de Breixo non sabían como tiñan que colocarse e aproveitou moi ben o liña 21. Non quería darlle opción de empate ao Loriga. Mateo Martín apreta o Municipal de Lalín. Espectacular ambiente que estamos a vivir aquí. Xa vos lo dicíamos onte que unha mágoa que en cuido e non se chegou, porque de verdade que un partido para disfrutar en directo. E agora sí, Miguel Novo. Procedimento táctico espectacular, con un cruce para buscar aí o bloqueo de Miguel Novo, que o fai as mil maravillas. Agora estaba aí o lanzamento de Mateo Martín, réplica rapidísima do Loriga, pero pérdida de balón. Ataca Andrés Urbieta en velocidade e Ibi Fernández, paradón do porteiro de Lalín. Espectacular Iván. Levantouse toda a grada, Iago. Non é para menos, non é para menos. Está claro que estamos ante dous porteiros que son de superior categoría. Ya onte nos avisaban de que hoxe iba a ser un partido de porteiros e agora sí, Isaac Couso. Primeiro tanto para o xogador do Loriga. Sí, un Isaac que hoxe o vemos un pouco máis apagado ca no día de onte, pero cada vez que recibe o balón dá a sensación de que algo pode pasar. Pois agora é Toño que asume a dirección do liña 21, acompañado de Andrés Urbieta e Mateo Martín.
E xogar con Mateo, que conecta con Andrés. Andrés que xera esa acción individual, golpe franco. E continúa o Balonmán Loriga a manter unha defensa espectacular tamén. A verdade é que calquera das dúas defensas están a demostrar unha intensidade altísima. Pois sí, unha vez máis fecha Cancela e dalle oportunidade ao seu equipo para porse por diante no electrónico. Acordoulle agora a Iván de baixar a Cancela a igual que o leva facendo o Golema durante gran parte da primeira parte. Pois momento importante porque resta minuto e medio por remate desta primeira metade. O descanso, o resultado do descanso importante tamén. Por suposto, non é o mismo irte a vestiarios por debaixo que por enriba no marcador. Pois xoga o Loriga, Isaac que penetra e adentro de Isaac Couso, segundo tanto, despois do partidazo que fixo onte, botábamos lo de menos e aí está. Parece que empeza a carburar Isaac, aí o vemos levantando a bancada, que agora sí que está apretando de verdade. Pois 30 segundos para o remate desta primeira metade, hai moito en xogo, hai nervios, ambientazo no Municipal de Lalín. Andrés Urbieta que consegue agora sí a segunda expulsión para Pacheco. A verdade é que ten unha finta espectacular este Andrés Urbieta. Xa o dicías ti, Iago, el o seu forte 1 para 1 non o vai deixar de tentar. Si, e por moito que dixera Abel no tempo morto, creo que non o vai a coutar en que vai a 1 para 1 vendo os resultados que está a ter. Pois tanto Gales Puñal, segundo tanto para o xogador da Coruña, e agora encara o Loriga os últimos segundos desta primeira metade. Vamos ver si temos empate ou un arriba pro Loriga. Pois Diego Lema. Por aquí non. Ímonos ir empatados ao descanso. Iago, que valoración farías desta primeira metade? Bueno, despois duns primeiros minutos de moitos nervios, sobre todo por parte do Balonmán Loriga, as defensas acabaronse impoñendo en ambas as dúas áreas. Vemos que ningún dos dous equipos renuncia ao xogo rápido, ás transicións rápidas, e a ver que nos depara esta segunda metade, que se segue no mesmo nivel que a primeira metade. Insisto en que calquera dos dous equipos se merecería estar nesta primeira autonómica. Aí vemos repeticións desos paradóns pois que nos deleitou Diego Lema, que está facendo unha grandísima primeira metade por parte do línea 21. E agora temos unha actuación especial por parte dunha escola de danza do Concello de Lalín. Xa están ali as rapazas preparadas, vamos desfrutar delas.
Para vivir esta segunda metade na que pon o balón en xogo o línea 21 tabuas no marcador. Isto como comezar desde o principio, Iago, 0-0. Sí, xogaste unha temporada 30 minutos. Pois vamos a ver de quen decae o ascenso a máxima categoría galega. Pedazo de gol de Alex Puñal de Vaselina, un recurso espectacular aproveitando a baixa estatura de Iván para colarlle ese auténtico golazo. Moi ben Breixo no 1-1, e falta en ataque moi ben provocada por Alex Puñal de novo, que parece que está saiu enchufado desde o banquiño. Pois agora rapidísimo cambio ataque co porteiro que detén o balón. En Sí. nova tentativa pro Loriga para empatar. Sí, recordamos que o Loriga segue en inferioridade numérica pola exclusión de Pacheco, e a ver que nos propón este novo 6-6 en porteiro. Pois move o balón o Loriga, temos a Breixo os mandos. Teñamos aí a Isaac encarando portería que rematan golpe franco. Álvaro que pon o balón en xogo. Breixo encara 1-1, pero falta en ataque forzada por Tacio Viaño. Moi ben provocada esa falta en ataque, moi boa orientación e moi ben ese cambio de frente para provocar a falta en ataque. Pois temos golpe franco que indica o colexiado de fondo. Volta por en marcha o balón o línea 21. Vemos que o Loriga subiu a unha defensa 5-1 con Adrián no avanzado para intentar paliar esas dúas exclusións que leva Pacheco, e aparece Iván de novo para manter ao Loriga un só gol de distancia do línea 21. Pois volve ter Loriga tentativa de empate. Sempre o digo, vou non repetir todas as retransmisións. Os primeiros minutos da segunda metade son claves no encontro. Sí, creo que calcara que xogara ao balonmán sabe perfectamente que os primeiros minutos da segunda parte marcanche o debir do partido sí ou sí. Pois de momento erro por parte do Loriga. Pedro que conecta co seu irmán Andrés Urbieta con Dacio, e tanto arriba para o línea 21. Moi boa acción de Andrés Urbieta nesa finta de xiro, deixando só a Dacio. Vemos que a afección coruñesa se ven agora arriba, aproveitando estes bons momentos do seu conxunto. Recuperación de novo de Alex Puñal, que vemos que está a todas. De novo parada de Iván, que parece que o único xogador do balonmán Loriga que saiu a cancha tras o paso por vestiarios. Desde logo, vamos a ver se espertan un pouquiño, pero é que Diego Lema non os vai deixar, non lle vai poder fácil. Sí, moi boa parada, voltamos outra vez aos lanzamentos a media altura, como falábamos antes, e aí Diego está a demostrar que do mellorciño da categoría. Pois Diego Lema, baixo paus, Cristian Espósito na liña de 7 metros. Vamos ver que engaña este duelo, e vai se lle fora a Cristian. Primeiro erro dende 7 metros. Sí, o mal do comentarista de novo, que antes dicíamos que Cristian Espósito é prácticamente infalible desde os 7 metros, agora amarrou este lanzamento. Elévase en anotar desde o comezo da segunda parte o balonmán Loriga. Pois xa van 5 minutiños sen gol. Si, ao igual que sucedeu na primeira mitade, que saleu moito máis enchufado o liña 21, pois parece que volve a suceder un pouco mesmo. E
E de novo parada de Iván, que está a soster ao Balonmán Loriga neste comezo da segunda metade. Importantísimo o papel de Iván para upar os seus compañeiros de cara a unha posible victoria. E Andrés que encara, golpe franco, indican os colexiados. Xa estaba Iván colocado de novo para deter ese balón. Pois poñen o balón en xogo. Amenaza de pasivo de novo. E nova parada de Iván. Toca Iván outra vez. Partidazo, por ambas las dúas porterías. Sí, o comezo da segunda parte de Iván está sendo espectacular con 5 paradas de 7 lanzamentos. E de novo Manuel Zas deixándolle claro a Breixo que por aí non se pode pasar. Pois están poñendo as cousas un poquinho complicadas neste comezo de segunda metade. Hai moitísimo en xogo, recordamos que o que gañe ascenderá a máxima categoría galega. Nova pérdida do Balonmán Loriga que saiu con moitísimos desaxustes nesta segunda metade. Sí, un pouco de precipitación de novo por parte do Balonmán Loriga, neste caso foi Breixo. Moi boa finta de xiro agora de Pedro González, moi boa defensa do Balonmán Loriga. Pois hai que coller sensacións en ataque, porque en defensa as sensacións malas non están sendo. Non, desde logo que non, pero están precipitándose moito na parcela ofensiva e o Balonmán Liña 21 que ten unha ventaxa de 3 goles con este golazo de Antonio González. Pois máxima renda do encontro para o Liña 21. Importantísimo este tanto. E agora sí que vai ter que despertar un pouquiño o Loriga e meterlle ese plus de intensidade, Iago, porque senón, dende logo que se lles vai complicar o partido. Sí, provocan de novo. Pois mira, vai chegar 7 metros. Sí, penalti moi claro, están a explotar neste comezo da segunda metade o xogo con pivote, con Miguel Novo de novo e provocan o segundo penalti consecutivo. Pois vamos a ver agora Isaac Couso, que está na liña de 7 metros tras o erro de Cristian Espósito. E Isaac que sí que bate a Diego Lema. Terceiro tanto para o xogador de Lalín. Sí, a ver se agora que foron quen de romper ese maleficio que parecía que lle poñía Diego Lema a súa portería. Pois imos aló con este ataque do Liña 21. Andrés Urbieta que encara e golpe franco tras a grandísima defensa de Álvaro Mourinho. Pois xoga Pedro xa con Andrés, que lle devolve o balón a Pedro outra vez. Brazo arriba de pasivo dos colexiados. Estamos, pois como dicíamos na primeira metade, ante o récord de forzar pasivos por parte dunha defensa galega. Coneta, chega o balón a Juan e tanto de Juan. Golazo de Juan de novo. O Balonmán Loriga que consigue atascar o xogo combinativo do Liga 21, pero é un equipo que conta con moitísimos recursos ofensivos. Está a conseguir goles en prácticamente todos os ataques, a pesar do gran empeño que está a poñer o Balonmán Loriga. Vemos que pide tempo morto. Tempo morto do Loriga. Vamos a escoitar o seu adestrador. ¡Ey! Escuchar. Álvaro, Adri, Isaac,
allí. Un gol en 9 minutos. Mucha más continuidad. Metemos el pivote entre 1 y 2. Más espacios. Buscamos una exclusión. Generarme situaciones claras. Queda mucho partido. Vamos, que es nuestro momento. Vamos. Pois tiñamos aí as verbas del Lolo Fernández. Iago, sensación tras este tempo morto. Claro, un pouco o que estábamos a comentar, o resumo de todo o tempo morto son os últimos 5 segundos das verbas de Lolo, dicindo 9 minutos, un gol. Ese é o resumo desta primeira metade do Balonmán Loriga. A nivel defensivo están sendo máis que correcto, pero a nivel ofensivo estánse a topar con unha defensa do Balonmán Liña 21 moi dura e que lle está a complicar a vida en cada ataque. Pois se xoga Isaac Couso, que intentaba buscar o 1-1 coa defensa do Liña 21. Agora xoga con Nico, que intentaba conectar con Miguel Novo, non puido ser posible. Xoga atentísimo Iván para cortar ese intento de contra por parte do Liña 21. Atentísimo e arriscadísimo. Ahora sí, 2 minutos. Francés Urbieta por fingir esa falta en ataque. Sí, están os árbitros. Tenso non está para sí, están os árbitros tamén cos nervios a flor de pel e non van a permitir este tipo de simulacións. Pois move xa o Balonmán Loriga. Dende logo que non sei os xogadores, pero eu teño a pel de galiña de escoitar o Municipal de Lalín. Si, a verdade é que isto é un fermedoiro agora mesmo. O pabillón está cunha subida de decibelios notable e veremos a ver como se sigue desenvolvendo o encontro. Fabián García, que volvía a aparecer para darlle alento ao seu equipo. Agora Mateo Martín conecta con Toño e o balón que se estrella na madeira. Xoga Nico con Fabián, facía Lloema con Miguel Novo, escapase o balón fora. Boísima acción do Loriga, magua de lanzamento, Iago. Sí, están a amarrar lanzamentos claros, 7 metros, algún que outro lanzamento desde 6 metros. Parece que a solución só la están a topar con Fabián e non podes depender de solamente un xogador. Pois Mateo Martín, que encara a portería, conecta con Pedro González. O Loriga, que lle imprime intensidade a esta defensa aí con Álvaro Mourinho e Isaac Couso. Aí por o balón en xogo Toño Fernández. Pídelle o colexiado que salga da liña de 9 metros. Para por o balón en xogo. E agora sí Juan, que falla este ataque individual, pero non consigue, se lleva aí fora o balón. Pena de lanzamento porque a acción individual era espectacular. E agora sí que é espectacular esa penetración de Isaac Couso, que forza, que velocidade, Iago. Espectacular Isaac. Cando as cousas se poñen costa arriba, tens que depender dos teus mellores xogadores. Aí Isaac quere se erixir no capitán deste Balonmán Loriga. Pois vamos a ir ruxe o Municipal de Lalín, encara o Liña 21, golpe franco. Xa superamos os 10 primeiros minutos desta segunda metade e pálpase unha tensión diferente, xa está subindo, Os brazos van a empezar a arrugarse, a ver quen é o que mellor xestiona estes últimos 20 minutos. Pois golpe franco sobre Mateo Martín. E tempo morto da Bel Valcárcel do Liña 21. Imos escoitalo. Vale, vamos allá. Vamos allá. Mirad. Urbi, Pedro, Mateo. Urbi, vale. Pedro, Mateo, de acuerdo. Juan, Puñal.
Adrián, ¿de acuerdo? En defensa, vosotros dos, ¿vale? Vosotros dos, sí, vale, atentos. Vamos a jugar con Mateo, abierta aquí, un poquito simplemente desde aquí para buscar, no le pongamos el pivote que corte en el momento. A muerte para adentro, hasta 6 metros. Adentro hasta adentro, hasta muerta, al centro, ¿vale? ¿De acuerdo? ¡Vamos, No hay ningún cambio, no hay ningún cambio. Estamos defendiendo, cuando defendemos... Pois aí tiñamos as verbas da del Barcárcel, que a pea épica quere estar o ano que ven na máxima categoría galega. O Loriga non lle vai por fácil, pero de momento ten as cousas de cara. Sí. E iso é o que nos están facendo dar. Sí, a verdade é que no tempo morto foi moi claro. Creo que quere cortar ese xogo trepidante nestes últimos minutos, por eso renuncia aos cambios ataque-defensa. A partir de aí, buscar os cortes de pivote, a mobilidade por parte do pivote, atacar moito os uns para uns, todo o contrario do que víamos que lle pedían na primeira parte. Agora ve que nos uns para uns están sendo superiores aos defensores do Balonmán Loriga, está buscando ou pretende que os seus xogadores busquen moito máis ese un para un. Pois poñen o balón en xogo os xogadores do equipo da Coruña, brazo arriba dos colexiados. Aí está conectando Pedro con Juan e a Juan que se lle escapa o balón. Xa fallou as últimas dúas tentativas. Aí é donde entraba ese factor que falabas, Tillago, de que se nos vai a robar un pouquiño brazo nestes momentos. Sí, a presión hai que saber xestionala, e son xogadores moi xoves, tanto Pedro como Juan, esperemos que non lle pase factura. Pois golazo de Isaac Couso, que parece que nesta segunda metade viu para quedarse para o paro Loriga, a primeira autonómica galega. Aí temos a Isaac, como falábamos antes, eríxese no capitán, xa vemos como despois do seu gol intentaba levantar a bancada para que ese último alento se deixe notar. Pois estamos no marcador, 13 minutos e 20 segundos. Pedro González que consigue un tanto máis. Golazo de Pedro. E o Loriga que non perde tempo, xa están arriba. Piden calma. É un xogador espectacular este Pedro, con un montón de recursos, finta o débil, finta o xiro, finta o forte, sempre incidindo en buscar a portería. Pois xa xoga o balón a Loriga da man de Isaac Couso e falta de Mateo Díaz. Miguel Novo que pon o balón en xogo. Aí temos Adrián Ferradas, deixan continuar a xogada, danlle bola Nico López e 2 minutos para Mateo Díaz. Acción moi clara, non sae Mateo un pouco a destempo, supera o Adrián e consigue provocar esa exclusión. Pois son arriba pro línea 21. Ahora, estamos no marcador, aí estábamos confirmando que o gol subía ao electrónico. Saca o línea 21 que ten opción para porse un por riba. Vamos chegar ao jugador desta segunda metade, hai moitísimo en xogo e desde logo que temos claro que nos están agasallando un partidazo os dous equipos. Sí, a ver como se desenvolve o Balonmán Loriga nesta superioridade, xa que ata agora o línea 21, a pesar de xogar en inferioridade, foi quen de conseguir gol en todos os 2 minutos que sufriu. Pois lamentabas aí Ibi por non haber chegado a tocar ese balón que habían bloqueado os seus compañeiros, así que volve a ter oportunidade de gol o línea 21, conecta Pedro con Toño e Toño que provoca. Acción moi clara tamén. Chega Álvaro un pelín tarde.
Toño que provoca moi ben esa acción de 2 minutos. Perdón, foi Nico, non Álvaro. Pues vamos a disfrutar dun 5-5 ou vamos ver se o Loriga aposta outra vez por facer ese cambio de portería xogador. Eu creo que sí, levan a facer durante toda a temporada. Eu creo que continuarán nesa liña. Pois Alex Puñal que marca o seu cuarto tanto, 3 de 7 metros, e pon a seu equipo un gol por riba. Efectivamente, entra aí David no lugar de Iván, e o Balonmán Loriga que volve a atacarse en porteiro. Pois xoga o Balonmán Loriga a través de Isaac Couso, intentaba conectar con seus compañeiros, pero decidiu que optaba por un lanzamento e golpe franco. E Pedro que se está a multiplicar tamén en tarefas defensivas. E Toño consegue robar o balón por Atous, o línea 21 por encima. Gol importante pro línea. E agora vai ter que imprimir un poquinho de intensidade do Loriga para volver a situación de empate que tiñamos fai nada, Iago, fai nada. Sí, como falábamos, as superioridades numéricas non se lle están a dar nada ben ao Balonmán Loriga ao largo do encontro. Pois xa xoga Isaac Couso no centro do Balonmán Loriga, intenta conectar con Fabián García. E agora continúa o Balonmán Loriga, Isaac que crea unha acción individual perfecta e consigue o seu sexto gol particular. Moi boa acción de Isaac, pero bueno, a súa faciana denotaba un pelín de cansancio. Golpe franco sobre Toño Fernández que vai por xa en xogo Adrián López. Vemos a Pedro Matos conectando con Miguel Mourinho. Tentativa de empate por Loriga. Hai partido, ya hai partido. Sí, ao final era o que falábamos outra vez, brazos que se arrugan, lanzamentos marrados, ou moito me equivoco, de aquí ao final do partido vai nos agardar bastantes erros. Pois vamos a ver agora que nos ofrece o Loriga, nos ofrece Adrián Ferradas. Espectacular a cinta de brazo de Adrián Ferradas, buscando no un para un Andrés Urbieta e superando o punto débil. Pois acción preciosa para por empate no electrónico. Xoga Pedro con Miguel Mourinho. Está intentando buscar unha acción individual que é freada polo propio Adrián Ferradas. Volve a por balón en xogo tras o golpe franco. Miguel Mourinho que conecta con Pedro. Sí, falábamos de Isaac no Balonmán Loriga e Pedro que está a asumir a responsabilidade por parte do liña 21, buscando continuamente acción individual. Moi boa defensa de Nico sobre Toño de novo, e amenaza de pasivo. Outra vez amenaza de pasivo. Miguel Novo que acompañou. Golpe franco, vamos ver como resolven os do línea 21. Pois buscaba aí Toño, parada de Ibi. Lanzamento forzado, Iago. Moi boa defensa do Balonmán Loriga de novo. Con triple pivote nesta situación ofensiva o Balonmán Loriga. Pois xoga Nico López que intentaba conectar con Adrián, pero recupera el Puñal. E 2 minutos para Adrián por esa defensa, quizás un pouquiño. Sí, viuse superado pola finta de Puñal, agarrón continuado, 2 minutos moi claro. A ver como se solventa esta superioridade numérica do Balonmán liña 21. Pois imos velo porque xa está o balón en xogo. Volve Mateo Martín ao campo, que vai a asumir a dirección do equipo acompañado de Pedro e Andrés Urbieta.
Xúntanse neste lado esquerdo do ataque do Balonmán Liña 21 Toño González e Pedro. Seguro que non é para facer cousas feas. Pois Pedro que lle chega o balón a Toño. Iván de novo. Iván que volve a aparecer. Espectacular o segundo tempo. Agora sí, chega o balón, escápaselle a Fabián García. Dais un pase un pouquiño rápido para ser en bote. Esos son, eu sempre digo que son moi difíciles de coller como experiencia aí na esquina. Sí, complicados. Como boa extremo sabes que eses balóns son balón trampa. E xogando en inferioridade, falta de 10 minutos, igual un pouquiño de precipitación por parte do Balonmán Loriga. Pois balón para Pedro, que conecta con Andrés Urbieta e parada de Iván Fernández. Pois está se vindo arriba o porteiro do Loriga. A verdade é que nesta segunda metade está a manter o seu equipo na pelexa polo ascenso. Pois nervios porque xa quedan tan só 10 minutos, casi 9. Non pode haber máis tensión por parte dos dous equipos. Está sendo un partido precioso. Pois Nico Querra, lanzamento, Diego Lema e Iri arriscando unha vez máis, espectacular. É Fabián. E Fabián García, partidazo do xogador do Loriga. E nos ten emocionadísimos aquí. Fabián García, seguro de vida. Espectacular Fabián. Tanto en defensa como en ataque. Espectacular seguro. Iván, saindo a cortar eses balóns. Xa non é moi habitual atoparse con porteiros que arrisquen dese xeito. A verdade é que se agradece cando un porteiro che ofrece ese espectáculo. Pois xoga Toño Fernández con Andrés Urbieta, buscaba aí Álvaro Mourinho, a falta en ataque non pode ser, escapase o lanzamento a Toño. É unha mágoa ese lanzamento despois da boa acción individual de Toño. Encaraba Isaac Couso, pero vai deter o xogo, pide Nico calma, vamos un por riba, vamos a elaborar algo que remate en gol. Sí, é o que pide o partido nestes momentos, un pouco de pausa e tranquilidade. Diego Lema, unha vez máis, partidazo do porteiro do Liña, pinta un espectacular, mantendo o seu equipo na loita polo ascenso. Diego dixo, se Iván para, eu non quero ser menos. Pois se xoga Pedro con calma, mandando indicaciones hacia Mateo Martín. Sigue Andrés Urbieta no lateral dereito, conectan con él, lánzase, lleva aí fora. Moitos erros de lanzamento está dentro de Liña 21 nestes últimos ataques. Están cambiando esas tornas, Iago. Son os momentos da verdade, os momentos nos que te está xogando todo polo todo, e hai que ter moita personalidade para xogar esos lanzamentos. Pois xoga o Balonmán Loriga, Miguel Novo co balón, acción individual, 7 metros. Parece que lle petou no rostro o balón a Diego Lema, pero está pa todo. Diego Lema está pa todo, témolo, vamos. Sí, a mí sempre me dicían pelotazo a cara do porteiro, reactivación inmediata, así que veremos se é así. Pois volta Isaac Couso na liña de 7 metros e agora sí, agora converte. Sétimo gol pro xogadores, 2 arriba, Loriga. Auténtico especialista nos lanzamentos de 7 metros tamén. O Balonmán Loriga que conta con uns cuantos especialistas desde esta distancia, e así o está a demostrar. Pois xoga Pedro, acción individual, revira volta. Espectacular Pedro de novo. Escapouse ya aí o balón. Tamén encarar a Álvaro, que é un especialista defensivo espectacular. Que ser valente, agora sí. Mateo Martín. Vaya muñeca, se apou aí por riba de defensa do Loriga. Non se esperaba ninguén ese lanzamento. Nadie. Pois elabora o toque o balón a Loriga a través de Nikos Mandos, que conecta con Miguel Novo e con Isaac Couso.
Espectacular Adrián Ferradas, xogador acostumado a disputar moitos partidos co Balonmán Lalín da Primeira Nacional. Nestes momentos esa pizca de experiencia vais a notar. Pois gol de Juan González. Recurso de novo de Juan. Estamos vendo agora, sí que estamos entrando na dinámica de gol e tensión máxima. Sí, pero nesa dinámica non debería entrar ningún dos dous equipos. Tanto un necesita defensa e o Loriga necesita un pouquiño máis de calma e de pausa nos seus ataques. Pois Adrián Ferradas intenta golpe fraco de Andrés Urbieta e Miguel Novo disposto a poñer o balón en xogo. Directrices de Nico que se lle escapa o balón. Mal momento. Tentativa do línea 21 para por as tábuas no marcador e comenzar de novo a loita polo ascenso. Que parella de baile máis bonita estamos a ver entre Álvaro e Pedro. O línea que pon o balón en xogo, Pedro dando directrices ao seu compañeiro Adrián López. Sacan ao extremo e conecta con Andrés Urbieta. Aí estivo moi ben Fabián García, espectacular na defensa, e Andrés Urbieta que se escapa o balón. Leva 3 lanzamentos marrados nos 3 últimos intentos Andrés. Notase o cansancio, notase o nerviosismo. Pois pouquiño de calma na elaboración do ataque do Loriga. Estaban un pouco precipitados aí, amarrados no extremo dereito. Van a elaborar algo. Ten Isaac Couso o balón, xoga con Nico e Isaac, pero estaba aí Diego Lema. Parece que Diego querelle por nombre propio a este partido, porque desde logo que espectacular o porteiro da línea 21. María, se eu teño a pel de galiña, non quero imaginar como estarán os que están aí co 40 por 20, porque a verdade é que a imaxe do pabillón municipal é un auténtico espectáculo. Pois sí, temos a xente arreando ya aos seus equipos no pouco tempo que queda. Recuperación de Fabián García. E aí vemos os nervios dos que falábamos antes. Primeiro é o Balonmán Loriga o que perde o balón, e na acción seguinte o liña 21 sucede exactamente o mesmo. Queren cambiar o balón, parece que esvara un pouco e cos nervios esvara un pouquiño máis. Creo que sí. Vamos a reanudar o xogo da man de Ibi Fernández. Vemos aí como a pea épica a grada de Loriga ondeando as bufandas. Aí temos a Isaac Couso, a dirección do equipo, acompañado de Adrián Ferradas e Nico López. Adrián que cara, intentaba conectar con Isaac, non puido ser posible. Recupera o línea, nova tentativa de empate. Sí, vemos que o Balonmán Loriga está a buscar continuamente os cruces para atacar os bloqueos exteriores de Miguel Novo. Igual se están ocecando un pouco en atacar tan directamente a portería e buscar un pouquiño máis nos 2 para 2 a figura de Miguel, que lle estaba a resultar bastante exitoso este momento. Hoy sí, agora tempo morto do línea 21, vamos a escoitar a Belmar Cárcel. Atentos, vamos a jugar sin pivote, porque ellos están muy sólidos ahí. Entonces vamos a ver lateral, falso central y lateral, ¿de acuerdo? Para atacar y descontar. Sí, vale. Cuando venga la vuelta al balón, este se mete. ¿Entendemos? ¿Sí? ¿De acuerdo? Efectivamente, Mateo, partes desde ahí, ¿vale? Mateo, Pedro, Toño, ¿de acuerdo? No hay pivote. Él es el que se mete al pivote, ¿vale? Sí. Al cambio, sí. En defensa, viene él al cambio, ¿vale? Sí.
que ten que apear a Épica para conseguir darlle a volta ao marcador de primeiro tentativa para buscar o empate. Sí, non lle queda outra que arriscar un pouquiño nos seus ataques, a ver se consigue desmontar a férrea defensa do Balonmán Loriga e xogarse os últimos 2 minutos cun empate que sería precioso, María. Pois sí, precioso para nós, pero non creo que estén no 40 por 20. Eso sí, o Balonmán Galego agradecido de vivir este espectáculo. Sempre dicimos, a Final Four de segunda autonómica é unha das máis bonitas da tempada. Desde logo que sí, aí o vemos o que se pode erixir no heroe do Balonmán Loriga. Terrible segunda parte de Iván Fernández, e despois do partido de onte non agardábamos menos da súa parte. Pois aí estaba Mateo Díaz forzando o golpe franco sobre Isaac Couso. Este é un ataque moi importante para o Balonmán Loriga. Deberían de acadar o gol se queren seguir soñando coa primeira autonómica masculina, pero é que a defensa do línea di que eles tamén queren estar ali probando. Levados ao pasivo de novo, a ver como solventa esta acción o Balonmán Loriga. Pois compara Diego Lema. Espectacular. Vaya dous porteiros, María, non me cansarei de repetilo. Partidazo polas dúas porterías, espectacular. E agora chega o gol da man do capitán, levando o seu equipo ao éxito. Estou pa o pabellón municipal de Larín. Isto sí que fixo reventar de verdade o pabellón municipal. Pois sí, Iago, porque quedan 30 segundos. Como non cambiamos outra cousa, o Loriga vai ser equipo de primeira autonómica masculina a tempada que ven. 25 segundos para o Liña 21 intentar empatar este encontro e 25 segundos para manter esta ventaxa o Balonmán Loriga. Pois pita o golpe franco colexiado, van por o balón en xogo. Foi o extremo zurdo, que ven a defensa de Isaac. E Iván Fernández. Que certifica o ascenso do Balonmán Loriga. Increíble actuación na segunda metade de Iván. Partidazo. Remata o partido. Os xogadores da pista non queren seguir xogando. Creo que foi tempo morto, sí, solicitado polo adestrador do Balonmán Loriga. Quedan 12 segundos. Para festexar, porque estálle pedindo aos xogadores que lle dar indicacións de mi callo, ya están na nube do ascenso. Isto xa é unha festa, María. 20 segundos, os van a presionar. Pasiva, no os desmarquéis por detrás, desmarcaros por delante. Hasta que una falta, pasivo, no perdáis el balón, sin exclusiones, sin penaltis y ya hablaremos. 20 segundos sin perder el balón. Vamos. Alguien puede sacar de la 20 segundos sin perder el balón, e xa falaremos pro ano que ven na primeira autonómica masculina. Tempo morto moi inteligente por parte de Lolo para rebaixar os ánimos, tranquilizar o equipo, amarrar esta ventaxa de 2 goles e estar tranquilos ata o final do encontro. Pois vamos a ver este final de encontro con o Balonmán Liña 21. Presiona o Línea, pero vai ter que presionar un poquinho máis porque pueden provocar a falta en ataque. Pero remata o encontro. Saltan os xogadores do Loriga pista. Espectacular, María, espectacular. Partidazo, ambos los dous equipos merecían estar a tempada que ven na primeira autonómica galega, pero van a ser os de Lalín quen certifican o ascenso con esta victoria. Preciosa imaxe a que estamos a vivir aquí no municipal de Lalín. Espectacular a Final Four, espectacular esta final que nos depararon estes dous encontros. A verdade é que é unha mágoa que non poidan ascender os dous, porque o partido que nos brindaron de máxima igualdade, moitísima calidade, para pôr en valor o balonmán galego, que a nosa segunda categoría se permita
este tipo de partidos e esta calidade nos encontros quere dicir que algo se está a facer ben. Pois vemos aí as imaxes de Ledicia, dos xogadores do Loriga abrazándose con xente da grada que tamén baixa a pista. E vamos a deixar que escoitedes porque é unha maravilla o que estamos a vivir. Pois abrázanse agora os dous conxuntos, acto de deportividade, como nos gusta tamén, non? Os valores do balonmán aquí en posta en escena nesta final, e o final é o que nos levamos despois. Levaste un ascenso, pero tamén un pabellón cheo, bo rollo, abrazos cos rivais. Isto é o noso deporte, Iago. Isto é unha auténtica gozada. E o que pase durante 60 minutos no 40/20 aí quedou. Remata o encontro, somos todos amigos, disfrutamos, podemos ver como están manteando a Lolo, o adestrador do balonmán Loriga. Dende logo hai que poñer en contexto o auténtico partidazo que nos brindou a Liña 21 na tarde de hoxe. Bueno, invitamos vos a disfrutar de estos intres, acompañados aquí dos equipos gañadores, preparándose a entrega de trofeos. Disfrutade destas imaxes, de das repeticións do partidazo que nos agasallaron os dous equipos.
Bueno, pois xa temos protagonistas, estou aquí acompañada de Isaac Couso. Noraboa, Isaac, a primeira autonómica. Muchas gracias. Fue un partido muy duro, lo dimos todo, quedamos todos sin aire. Y la verdad, después de que esta temporada luchamos todos mucho, hicimos muchos sacrificios, yo creo que estos chavales se lo merecen. La verdad, fue un partido muy bonito y un placer estar aquí. Bueno, objetivo cumplido, non? Como ves o equipo para a tempada que ven na primeira, na máxima categoría galega? Los veo bien, son unos chavales muy sacrificados. Y yo creo que si seguimos progresando de esta forma, podemos llegar muy lejos. Confío plenamente. Pois Noraboa vai festexar cos compañeiros. Nós seguimos aquí, bueno, que está pasando todo o mundo polo medio. Vamos a prepararnos xa para a entrega de trofeos. Volvemos nos intres.
a todas e a todos e moitas gracias por acompañarnos esta fin de semana nunha das Final Four máis emocionantes da tempada. Estaba en xogo o ascenso á máxima categoría do balonmán galego e agora xa está resolto. Dende a Federación Galega de Balonmán queremos dar as grazas ao club organizador polo seu traballo para que todo funcionase a perfección e a todas e todos vos familia e xente do balonmán galego, graciñas por acompañarnos nesta Final Four tan bonita esta fin de semana no municipal de Lalín. E xa chegou o momento da entrega de trofeos tanto para os equipos participantes nesta Final Four como para o campeón galego. Para poder realizala contamos coa presencia de Abelino Souto, concelleiro de Deportes de Lalín, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán, Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, Rubén González, directivo da Federación Galega de Balonmán, Alberto Currás do Balonmán Loriga e Hugo Prado do Balonmán Loriga. Pois comenzamos dando o trofeo ao mellor xogador da final desta Final Four, trofeo MVP que entregará Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, ao xogador do Balonmán Loriga, Fabián García. Noraboa, Fabián. E agora xa imos coa entrega de trofeos por equipos. Recibimos o cuarto clasificado da Final Four, Unión Balonmán Lavadores de Vigo B. Pois noraboa aos lavadores por esta grandísima tempada.
E agora recibimos o terceiro clasificado desta Final Four, Balonmán Narón. Pois imos agora co equipo subcampeón da Final Four. Recibimos con un forte aplauso o Línea 21 Lignus Plus. directivo da Federación Galega de Balonmán.
Deportes de Lalín. Equipo da Máxima Galega. E agora sí, recibimos cun fortísimo aplauso os campeóns galegos da segunda autonómica masculina, Mecalia Atlético Guardes. Vai facer entrega do trofeo de campeóns galegos Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. Noraboa, Mecalia Atlético Guardes, pro ano tamén disputaredes a máxima categoría galega. E agora pedimos a todos os equipos participantes que se acheguen ao fotocol da Federación Galega de Balonmán para facer unha foto de familia e dar por finalizada a Final Four.
con esta preciosa imaxe damos por rematada a Final Four da segunda autonómica masculina. Noraboa a todos os equipos pola grandísima tempada e o Mecali Atlético Guardés e o Balonmán Loriga polo ascenso. Graciñas a todos e a todas por acompañarnos esta fin de semana aquí no Municipal de Lalín e vémonos polas pistas. Grazas, boa noite.